A xustiza pola man, Rosalía de Castro. Aqueles que ten fama de honrados na vila roubaronme tanta brancura que eu tiña. Botaronme estrume as garras do día, a roupa de cote puxeronme as tiras, nin pedra deixaronme donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas, o raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron, ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, muxaronme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas, e en tantos raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvade, meus xueces, pedrei tolería, de min se mofaron, perdeume a xustiza. Con Dios, axudaime, pedrei inda, tan alto que estaba, con Dios non me oíra. Entonces calova, doente ou ferida. Dun salto con rabia pillei a fouciña, rodei paseniño, ni a serva sentía, e a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas, dun golpe, dun sollo, deixeinos sin vida. Violado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. Y entonces